aldea durante moitos anos. O folión de carros de Chantada puxo en escena 11 historias do pasado século e incluso máis antigas que son cultura, etnografía, historia local e tamén motivo de celebración. Foi na noite do sábado a máis agardada para dúcias de carroceiros e carroceiras que viron concluído o traballo de semanas, as ideas de meses atrás e o momento álxido dun proceso asentado dende hai décadas e que amosa o único e o singular dun pobo. O carro número 6, o que representaba o mundo dos ferradores, foi merecedor do primeiro premio. Non se pode dicir desta volta que o folión transcorrera sen incidentes. O que aconteceu ao arranque do percorrido foi estes días centro de moitas conversas e tamén dun intenso debate que está dende hai anos na sociedade local. Dúas vacas que tiraban dun carro lograron zafarse do xugo e espantadas protagonizaron momentos de moito nerviosismo entre o público, organización e os axentes da policía local que vixiaban o percorrido. Afortunadamente todo quedou nun gran susto, sobre todo pros raparigos e raparigas que estaban sobre a carroza e que finalmente cancelaron o seu percorrido. Algunha leve ferida sufriu algún dos axentes e persoal que tentou frear os animais cando iniciaron a súa fuxida pola rúa Mariano Cedrón ata que pararon e lograron recollelas máis calmadas xunto ao auditorio municipal. Superado o incidente, o folión comezou arredor das 12 cunha representación que abriron os veciños de Vilelos e o lume das súas ancestrais fachas, seguidos da banda municipal de gaitas que precedeu o paso de cada un dos carros que levaron as súas escenas ante o palco de autoridades e xurado situado na Praza de Galicia. Unha viaxe ao pasado, os oficios e os costumes que tivo premio en diversas facetas. A parteira que te aproveitou foi o texto mellor valorado e recibiu tamén o cuarto premio, así como o premio a mellor manexadora da xugada. Tamén os houbo para a mellor xugada de vacas ou bois, a do carro número 10, o do Muiño do Solar, e a mellor morfoloxía, a do carro dos ferradores. Premio á elegancia para os animais da carroza de lata non é latón, e mellor trato animal pro do pote o vaso. Recibiu o segundo premio ao mellor carro do país a proposta do maravilloso Mundo Visita o Novo Mundo, que non puido debuxar este percorrido, infelizmente, e o primeiro nesta categoría, a sinxela representación retellando na Casa do Penouzos. Os ferradores festexaban así o primeiro premio xa fora dunha plataforma que falaba dun oficio que tamén se vai perdendo. Normalmente nós sempre intentamos facela para ganar, vaya, pero a competencia que hai nunca se sabe, sabes? Intentar estar entre os 3, 4 primeiros, sí, pero despois aí casi se converte en unha lotería. Empecéime a informar así un pouquiño, decir, a ver onde había, onde non había, tal, non sei que, e ao final din con que había xente que ferraba bestas e bois aquí en Chantada en cartelos. E dixen, pois veña, vamos para diante facelo. Moito que investigar tamén, falar ca xente, preguntar. Claro, sobre todo, cando te enfrentas a un tema novo, como quen di, pois sempre tens que andar por aí. A ver, quen era o neto do que ferraba, quen era o fillo de non sei quen. E vas picando de porta en porta hasta que che sale máis ou menos o tema. E depois falo. Bueno, un oficio de sempre que pervive hoxe en día tamén. Sí, bueno, sobre todo co tema dos cabalos. O tema dos bois e das vacas foise perdendo, pero os cabalos e os burros siguen. Unha dúcia de carroceiros que levan anos fiéis ao folión, incluso os que volven cada ano por estas datas. O folión hai que estar, e ainda que sea un suplicio, hai que estar. É complicado anotarlo, pero ao final o sentimento levase na sangue, isto é algo noso, temos que cuidar, pouquinho a pouco estás a mellorar, vemos que a asociación involúcrase tamén, o pobo, gracias a Dios, que está aí tamén se molla con nós, e ao final somos unha piña que hai que... Isto é noso, hai que tirar por ele. Con 7 anos iba levando un estandarte, íbamos tocar, entón xa nos afiliaban ao folión. E son o socio número 9 e espero non parar.
muiño do solar sobre o río Asma e toda a vida que xurdía ao redor e entre as súas paredes foi merecedor do segundo premio. O terceiro foi pro número 8, Entre o millo, que recollía tamén as vivencias arredor da xeitura, o hórreo, nun traballo ao aire libre nunha plataforma aberta que logrou encher de lembranzas e ensinanzas ao público. Agora toca pechar ciclo e comezar a traballar no folión 2019. Creo que foi un dos folións que máis xente houve nos últimos 10 ou 20 anos. En que repercutiu todo ese traballo e todas esas actividades que levades facendo durante todo o ano? Como se materializa eso no que vimos neste folión desta edición? Bueno, a idea que temos sempre foi a formación e a publicidade e a promoción. Evidentemente conservando a toda a xente os carroceiros que son o alma do folión de carro. Estamos nun punto que hai que saber a onde queremos ir, se queremos medrar ou queremos estancarnos nesta situación. Se queremos medrar necesitamos máis xente, necesitamos xente que faga máis actividades e que colabore con nós. Se queremos estancarnos, pois quedará un folión plano que seguramente volveremos uns pasos máis atrás e nada máis. Simplemente dicir eso, agradecer a todos os carroceiros que xa se ve que están aquí, que tuveron un comportamento excepcional, a xente en xeral tamén que tuvo un comportamento excepcional e nada máis, que po ano seguiremos aquí traballando po folión de carros. Bueno, algunha cousa que cambiar, algunha cousa que destos debates de sempre, hoxe hubo un problema con as vacas, bueno, que oímos mencionar, son cosas que supoño que se escapan un pouco a toda a organización. Evidentemente, nós temos varias asambleas durante todo o ano. Nesas asambleas, toda a problemática que poda suceder, as distintas opinións que poda haber, están abertas a esas cousas. O que nós notamos moito é que o folión de carros falase moito no mes de agosto. Despois, durante o inverno, quedamos os 20 carroceiros e 4 directivos. Eu animaría a toda esta xente que está ahora aquí involucrada, que está aquí bailando, que entende do folión e que vive o folión como que máis, que viñara ás asambleas, que aportara o seu graniño de area para facer un folión moito máis grande e moito mellor, sobre todo.